monólogo adicto. Ignoro que lugar é este onde me atopo cos meus osos e os silencios das palabras. Detesto esa voz que ven tan alta coa que persegues da miña morte detalles. Só teño para ti xestos primarios. Despedazada, outros xa van gastados. Un día ti ven desexos e cumprinos. Na roda da fortuna xoguei con talla. Se xa só teño necesidades, quedes ti entre esas frases. É doutro de quen falas.